O Concello de Ribeira amosa a súa disposición a condicionar un imoble para que o Partido Judicial de Ribeira poida contar cun cuarto xulgado e se cumpra así unha demanda deste Partido Judicial. O Concello de Ribeira manifesta públicamente a súa coincidencia coa delegación do Colesio Oficial de Abogados da Coruña sobre a necesidade da implantación dun cuarto xulgado neste Partido Judicial. Tanto é así que o Concello está disposto a prestar a súa colaboración acondicionando se fose necesario a planta baixo coberta do edificio. De tal seito, cos custes derivados desta ampliación se circunscriban ao persoal necesario para poder dispor desta unidade judicial. A verdade é que o cuarto xudgado é unha aspiración de todo o equipo de profesionales de toda a ciudadanía da comarca o que se pode levar adiante. Levamos moitos anos dicindo que a carga de traballo do xuzgado de Ribeira era moi importante. Nunca veíamos a oportunidade de que esa necesidade se vera recollido en informes do propio Tribunal Superior de Justicia de Galicia este ano non foi así, se ve esa necesidade, polo tanto, nos vamos a insistir en esa prioridade, e tanto é así que o Concello está disposto a aportar o seu gran darea en todo aquello que fixera falta para que esa infraestructura, no que se refiere a infraestructura material, pues pudera levarse eh, adiante. Non? Eh, esa é un traballo arduo, sabemos que é largo, sabemos que o colexo de abogados de tamén da comarca está en elo, e eh, non simplemente pois, vamos a intentar a axudarlle a esa eh, necesidad a través do que consideren oportuno e eh, ali donde eles consideren o Concello vai estar. Así mesmo, o Concello vende informar que están en xestións coa Dirección Judicial de Justiza para que se poida habilitar unha sala dos sulgados a determinados atos como a prestación de declaracións ou exhortos, entre outros, a vida conta de que as dúas salas de audiencia ali ubicadas están sendo utilizadas para a celebración de videoconferencias. Tempo hai que dende o partido judicial se está manifestando a necesidade dun cuarto sulgado en Ribeira.